Aínda que o mundo se deteña, o noso mar non para. Centos de homes e mulleres saen por nós para achegarnos co seu esforzo o peixe fresco e a vitamina D que non podemos obter do sol sen saír da casa. Apoia coas túas compras a xente do mar. Agora máis que nunca, estamos no mesmo barco. A través desta campaña baixo o lema Merca produto fresco do mar, estamos no mesmo barco, a Consellería do Mar pretende fomentar o consumo de peixe e marisco durante o confinamento. A medida, ademais de potenciar o consumo destes produtos, pretende servir tamén de recoñecemento ao importante esforzo que está a facer o sector durante a crise que estamos a padecer, a consecuencia do coronavirus. Con ela buscamos dúas cousas. Por unha parte, agradecerlle o esforzo que todas aquelas persoas, máis de 10.000 persoas que siguen a diario traballando para que os demais podamos ter uns bons alimentos a nosa disposición e, por outra parte, tamén que por ese esforzo que eles están a facer reciban un precio xusto como consecuencia dese compromiso de toda a sociedade en manter unha alimentación sana e equilibrada. Quintana aproveitou ademais a xuntanza por videoconferencia mantida esta mañá co ministro de Agricultura, Pesca e Alimentación, Luís Planas, e co resto de conselleiros autonómicos do ramo para reiterarlle unha vez máis ao Goberno Central da necesidade de aclararse o marisqueo e a extracción de recursos específicos segue a ser considerada como unha actividade esencial durante o estado de alarma. Se nos clarifique de unha vez se o marisqueo a pé e a extracción de recursos específicos pode seguir sendo considerada como unha actividade esencial ou se, polo contrario, ven a posibilidade de decretar un cese de actividade para estas persoas que desenvolven esta actividade e tamén, nese caso, procurar flexibilizar a xustificación que teñan que aportar todas aquelas persoas que decidan acollerse a este cese de actividade.